Nos meses de novembro e decembro de 2010, Salgado visita Madagascar. Deste momento é a fotografía que estamos a ver, unha illa champiñón situada na baía de Moramba, na que destacan os baobabs que parecen ocupar, xunto ao resto da vegetación, todo este pequeno illote. As características da fotografía repiten o estilo de Salgado, que emprega o branco e negro como marca propia, de modo que son as formas, as siluetas e os contrastes de luz os que centran a mensaxe deste espazo observado. A ausencia de cores parece indicarnos máis aínda un pensamento, unha imaxe analizada, catalogada e ao mesmo tempo única. No encadre coloca a liña de horizonte no primeiro tercio, co que lle dá máis presenza ao ceo fronte ao mar, e sobre todo a esa masa de terra central que emerxe da auga, dando a sensación case de estar flotando. Ao lonxe, na liña do horizonte, outras liñas de terra fan ver que non é un espazo totalmente aberto e sitúannos nesa baía. No eixo central, o groso tronco do baobab marca unha vertical moi clara como contraposición a toda a horizontalidade da composición. O punto de vista a altura dun observador fainos ver a escala do illote e a proximidade dende a cámara. Sitúa así a terra por riba desa liña do horizonte, o que fai observar dende abaixo a natureza que emerxe, efecto que lle confire unha escala máis monumental. As texturas que podemos observar na foto en branco e negro fan contrastar no mar un gris suave enrugado polo vento. O ceo despexado, nun ton uniforme lixeiramente pintado por nubes finas, serve de telón para esas siluetas impresionantes e escuras da illa e toda a vegetación que a invade. Os laterais da terra voando sobre o mar falan dun equilibrio frágil, como a punto de esborrallarse ou de elevarse fora da superficie da terra. A mensaxe que se pode interpretar vai contrastar a grandiosidade da natureza, o espazo virxe no noso planeta case sen tocar, a necesidade de consumo de espazos recónditos para un turismo que pretende colonizar o goce destes lugares e que pode chegar a convertilos en simples postais que intercambiar no recreo.